A súa tipoloxía, as súas características, a súa variedade de cores, formas e tamaños, a súa historia, as súas aplicacións, fan da camelia unha flor tan singular como interesante. A camelia é unha das flores de inverno máis apreciadas e de características moi diversas que enfeitiza coa beleza das súas flores a canta xente camiña preto delas. Na actualidade, Galicia é o segundo lugar con máis variedades de camelia despois do Xapón, ao albergar máis de 200 especies e preto de 30.000 variedades diferentes de camelias. Ademais, ningún outro lugar ofrece ao visitante unha variedade de especies de flor de camelia, de coleccionistas, de exposicións e de produtores de planta de camelia que se pareza á de Galicia. Mesmo a súa presenza atópase nos centros das cidades, converténdose para moitos galegos na flor insignia de Galicia. A camelia é un recurso diferenciador único e que a enorme riqueza e expansión desta flor en Galicia converteuna nun valor paisaxístico e patrimonio que sitúa ao noso territorio como referente internacional. Cada vez é maior o número de persoas interesadas por esta especie, que embelece os nosos xardíns no outono e inverno, épocas nas que son escasísimas outras flores. A festa da camelia de Vedra destapa a puxanza dun florecente negocio que neste concello do Val do Ulla conta con a Asociación de Amigos da Camelia que congrega aos afeccionados e devotos a esta planta, importantes viveiros e máis dun centenar de coleccionistas dunha planta e unha flor que, procedente de Xapón, chegou a Galicia na época dourada dos pazos nobiliarios. Estas xornadas enchen de contidos culturais e turísticos os meses de febreiro e marzo, con actividades como as mostras, a ruta BTT da camelia e a maratón, e que a camelia ten en Vedra un escenario ideal de clima e terra. Vedra homenaxeou este ano a camelia nunha edición moi especial ao cumprirse 25 anos da iniciativa. Todos os traballos de ornamentación con flores foron de feito orientados a celebrar a efeméride. Ademais, por primeira vez fíxose un túnel dos 5 sentidos, a través do cal os que se achegaron ao municipio puideron percibir a camelia coa vista, o oído, o gusto, o tacto e o olfato. Non faltaron tampouco os obradoiros para os pequenos e os premios do certame de debuxo.